país non pode quedar sin interlocutores, o país non pode quedar en baleiro, o país non pode quedar con mensaxes que non sabemos nin de quen son, porque ni máis ni menos as voces que hoxe estaban aquí son voces da temporalidade. Pois ben, nos fai xa algún tempo valoramos e seguimos valorando o que usted dixo onte, señor Feijóo, a unión de esforzos de todos os galegos en torno a unha idea conxunta do país que queremos, a súa chamada a superar diferencias, a súa aposta por unha Galicia nueva. Estamos con vostede como partido de centro e reformista en reformar, en transformar este país sin ter que volver nin restaurar ningún pasado, sin que eso signifique volta atrás, sin ter que derribar todo o que vostedes fixeron. O país non quer máis liortas estériles, quer saber o que cada un de nós pode aportar para mellorarlo. Pois ben, señoría, o PP, cando chega ás eleccións, sempre chega cos deberes feitos. E por qué? Porque intentamos representar a maioría social de Galicia, intentamos sumar, intentamos non excluir, non é casualidade que 200